Moi bo día, Rocío. Pois sí, por fin unha boa nova para a Esperanza, pero foron 15 anos, nada máis e nada menos, que non son poucos. Moi bo día, Esperanza. Buenos días. Como foi vivir estes 15 anos nesta situación, con filtracións continuas, con humidades? Moi humillante, porque ves que naide che fai caso, parece que a culpa que a temos nosoutros, e somos os perjudicados, que estamos recollendo auga e viña a poñer plásticos, que enfermas poñendo os plásticos, subindo-te arriba, e que somos maiores, e viña a recoller auga tanto ás 3 da mañá como ás 4 da mañá, como a calquera hora do día viña a recoller auga, e co inverno que tuvemos este inverno. Claro, me imagino que este inverno foi moi duro, non? Moito. Moi duro. Moito. Vemos as paredes, estamos nunha habitación, as paredes, o teito, pero que o salón, que é a habitación contigua, tamén está totalmente inutilizable. Igual. Eso, esa cousa esa impotencia que tú estás vivindo nesto, e todo o mundo parecelle que non pasa nada, é culpa túa. Eu me imagino que nestes 15 anos isto tivo que facer mella na túa saúde e na da túa familia tamén, non? Porque convives co teu marido, non? Sí, ele agora mesmo está na cama que non se encontra ben, tamén así de catarro, de cargación, xa non sabe se é de estar respirando isto, si de que é. A nivel tamén, ao mellor, de saúde mental. De saúde mental moito, afecta moitísimo, porque estás na túa casa e máis estás e non estás. Porque ao final non podes estar a gusto nin na túa propia casa, e son moitos anos, verdade? Claro, por eso. Entonces é moi humillante, moi decepcionante. Pois, Esperanza, espero que isto todo se arranxe moi pronto. Agora xa é a boa nova na que che comunican de que este problema vai a ter por fin solución. Moito ánimo para ti e para a túa familia. Xa vedes, compañeiros, a verdade é que non é unha situación fácil vivir na túa propia casa pois con uns teitos e unhas paredes como esta que estades a ver.